Acadar a perfección non é doado, pero Lucía, unha moza de Vilagarcía, estivo a piques de conseguilo. Sacou un 13,96 nas probas da selectividade, a nota máis alta de Galicia. Yo creo que la clave es sobre todo constancia y trabajo durante todo el año. O sea, si no hubiera trabajado tanto durante todo el curso, yo creo que hubiera sido imposible que hubiera sacado una nota tan alta y sobre todo descansar, aprovechar el poco tiempo que tenemos para descansar, porque después esto desgasta mucho, entonces creo que eso es lo más importante. A rapaza sacou un 10 en todas as probas da ABAO, agás en dúas, filosofía e inglés, nas que sacou un 9,5. Lamento o resultado no exame de inglés porque, polo que nos conta, é unha materia que lle gusta. O examen de inglés que foi un pouco complicado, creo que todo o mundo se queixou diso. Nada, para min foi o máis complicado, sobre todo fastidioume especialmente porque inglés é unha asignatura que me gusta moito e que considero que se me dá bastante ben, entón fastidioume un pouco iso. Logo do seu paso triunfal pola selectividade, estes días andan a procura de piso en Santiago, marcha para lá e estudar xornalismo. Espero estudar xornalismo en Santiago despois a ver que pasa. O que a ela lle gustaría traballar no Celta, unha das súas grandes paixóns. O equipo convidou na súa sede nunha recepción na que lle fixeron entrega da súa propia camisola. Me gustaría traballar no Celta, pero sei que é moi difícil, pero interésame tamén o xornalismo deportivo e tamén a política. Aínda con todo o futuro por escribir, recoñece estar vivindo unha situación insólita convertida estes días nun fenómeno mediático pola súa xesta nas probas da ABAO. Estou un pouco abrumada porque nin esperaba a nota, nin esperaba a repercusión que está dando todo isto. Entón, estou aínda intentando procesar todo, pero a verdade é que a experiencia é moi ben. De momento, a moza vive xa un merecido descanso logo dun curso moi intenso. Di que estes meses vai desconectar para arrancar a súa nova etapa na universidade cos folgos renovados.